forno a voltas no prato. Que tal, como estades? Estades ben? Estades ben? Hoxe, 29 de xullo, día de Santa Marta. Moitos estarán celebrando, outros para nada, pero estades aquí celebrando porque estades vendo a voltas co prato. Bueno, pois nada, xa sabedes que as recetas son vosas, pero os cociñeiros poñémolos nós, así que un fortísimo aplauso a Xulio Mato e a Begoña Vázquez. ¿Cómo estades? Moi ben, ti? Moi ben. Ben, Aquí que pasa? estamos. Non estou mirando para os pés que non te quero pisar. Ah, pensei que ibas fritir algo e a Non mí me me saltaba. pises que llevo chanclas. No, no, por si acaso. Pois aquí estamos, que tal? Como levades? Moi ben, eu vou fritir, ten cuidado. Bueno, pues nada, pero ti, bueno, moi ben. Ver moi veraniego, hoxe. Sí, porque o ser así bravo. O hai sitios que me acaban de mandar que unha ten. mensaxe que fai frío. Pero bueno, sí? sí, non vou dicir o Sí, sitio, está pero... cambiando o tempo. Sí, está cambiando o tempo. Como Sí, cambia de momento cambia, pa outro, cambia. verdad? Buah. Sí, sí. Bueno, pues nada, que Isto parece un tal? ascensor, que vai a conversación que tedes. Bueno, pues sabedes que hoxe está de aniversario o meu irmán, que fai un par de anos que casou. Así que Ah, sí, felicidades. pois parabéns. Moitos parabéns. Moitos parabéns. Está de lúa de mera, como se chama? Carlos. Carlos, e Carlos. Marta. Carlos e Marta. Moi Parabéns. ben, pois nada, pois que tal? Aquí estamos, de Quides? novo. Non sabedes ningún que A golpe de martes. A golpe de martes. E non da pasada semana, fin de mes. Cala a E, boca. bof. Buah. O sea, porque moito me fastidian as facturas que veñen a final de mes. No, pois a min. Verdad? Que manía, Cando cociñas con nós aquí, Marcos? Eu? Pois eu, mira, eu a mellor cando quede libre. Cando poida, non sei se é presentador, veño de... Veña, feito. de a cociñar un día. Mañá. Veña, perfecto. Pois xa está. mañá. Pois nada, pois mira, ahora xa temos as recetas, xa sabemos quen nos mandou a receta, xa o sei eu, e quen nos mandou, é de lonxe a persona que nos mandou a receta, é María de Ordes, así que mandounos un vídeo para ver, para retarvos. Chamamos María, sou pequeños de órdenes. Encantan moito os pimientos, todos temos de sobras na casa nesta temporada. Eu os fago fritos con sal e gustaríame que os cociñeiros me deran máis ideas. Recetas máis elaboradas que fago. Saludo aos meus fillos e aos meus compañeiros e veciños e demais. Fíjate, moi ben, un aplauso para María, María de Ordes, que fai esta receita que non é tan doada facela, que é facer os fritos e con pouco de sal. Eu outro día fíxenos, Por non é tan fácil. collín os pimentos, por iso digo que non é doado, collín os pimentos da horta, así, pa, metínos na sartén, E saltaronche. non, queimáronse. Porque tiñas o aceite Era moi moi caro. Claro, e non é tan doado, facelo. Así que nada, que idea deste de vos? Primeiro vai Xulio, que despois vou eu. Veña, Bueno, pois Xulio, a eu... ver. Hoxe teño os do couto. Coñeces estes pementos? Non. Son un pelín máis grandes que os de Herbón. Ai, vai. Bueno, este xa, mira, este non se vai queimar. Moi ben. Un pelín máis grande que o de Herbón, mira, Sí? así vese mellor, máis Así brillante. queda máis brillante. Pero ten a particularidade que non pica ningún. Como? Estes non pican ningún. Como non vai picar? Begoña No, sabe non ben pican. que desde o século XVIII levan Sí, sí. seleccionando as sementes para evitar que piquen. E non que pica pican? ningún. Non pican. Os do couto? No, son os Os do couto pementos non que non pican. Son da zona de Narón, da zona de Ferrol Terra. Sí. Non sei, é que isto é unha opinión miña, que é unha opinión miña totalmente respetable. A min gustame que piquen. Sí. Algún. Bueno, pois estes non pican ningún. Ningún. E o que vou facer é, vounos coller, vounos abrir así ao longo como teño estes, vounos valeirar de sementes, voulle meter queixo de arzúa, vounos pasar por unha tempura e vounos fritir, cando este quente o aceite. Vale? E Queixo de- despois, con estes outros que teño así abertos, vou facer unha cremiña, coñeces o hummus, ti seguro que sí. Home, claro Pois vou que- facer un hummus que é unha cremiña Sí. de garabanzo, pero vamos a meter ben de pemento para que predomine o pemento sobre o Ai, que garabanzo. ben, que rico. A mí gustame moito o hummus con pemento do vermello. Pois é un platazo. Bueno. E ti, Begoña? Pois eu vou traer algo nunca visto. Que? Un postre con pemento. Non me digas... Bueno, a ver... Un postre con pemento, Porque eu sei que fago un. A Un ver se queixo do cebreiro e mermelada de pemento de Oimbra. Mermelada! É que iba a dicir eu que fago mermelada de pemento, que Está moito me moi boa. gusta. Mira que pasada, mira que pementos. Este é pemento ao lado da miña casa. Pero iso que é? Do De Oimbra. Oimbra? Sí, sí, este Non é do é de Oimbra. Coimbra, No, no, Oimbra. é do Oimbra, do Oimbra. E mira que carne, isto é unha maravilla, fritos están boísimos. Sí, a min encanta. Vale, Sí, encanta. eu comí nos outro día nun hamburgués. Sí, comíchelos, eu tamén te puxen eu. Sí? Sí. E eu, neste caso, o que vou facer é limpalos moi ben, de por facer unha mermelada e por facer unha mousse con queixo de cebreiro. Unha que? Unha cremiña con queixo de cebreiro. Disecho unha mousse? Bueno, non é un montado. Realmente non é mousse. Non lle vamos chamar mousse. Pasa eso con Pasa algúns eso. que compro, que pon mousse e non é Non é mousse, mousse. é más. Claro. E é... Estou me dando conta que non trouxen... Contigo sempre me falta algún ingrediente. Que queres? Falta Que che pido? manata. Pero pido xa. Deixei na
deixei na nevera. Si hai alguén na No te lo casa que enteño. nos este vendo e viva cerca de aquí, que nos nos traiga mande nata. Así que, por favor, vide correndo a traernos nata. Veña. Bueno, pues nada. Pero podes empezar a cociñar sin a nata. Sí, podemos empezar a cociñar. Pues sin veña, nata. empezamos contigo, Vamos veña. para A esa niña le gusta el pan y ese niño le encanta el la queso. A hamburguesa. esa niña le gusta el pan y ese niño le Bueno, encanta el queso. observación. Que ya le dice que le den Que hai moita un pedazo xente de eso. Aquí Por se eso ve. que limpa mal os Necesita pementos. limpiar esto. Entón, hai que limpalos ben. Eu non Entón, entendo por que a xente non o fai. non o fai. Mira, méteselle un pouquiño o dedo para dentro e xa está, mira. Xa está. E Queda aí, hasta ahora. E se tes un pouco de tino, estás aí todo. Sal así. enteiro, mira. E agora, cortas así. Aí, despois fago abrimos. Sí, xa está, mira. Ahora, aí ti tiras todo. É moi importante sacarlle ben as pepitas. Sí? Sí. Sí, porque amargan o que? Non me gusta a xente que non lle saca as pepitas. Porque sí. comer unha pepita que non hai é elegante. Dous tipos de personas. Sí, por as neste que- mundo hai. Os que non lle quitan a pepita e os que lle quitan. Sí, e os que non fan lle quitan. os que meten no aceite o allo ca cebola. Oh. Xunto, moi mal. O que? Os que meten o allo e a cebola xunto nos refritos. Eso, Os eso refritos sabía tampouco, que, eso tampouco. sabía que non sei. Nada, Por lo menos eso, mandalos ir a confesar inferno. o domingo. Mira, entón, quitamos ben, vamos limpar ben a carniña. Sí. Mira aí. Moi ben. Así. Vouche coller aquí que che tirei que teño medo que tropeces, Aquí. No, aí non te está, preocupes, aí non te está. Moi preocupes. ben. Que estou acostumbrada. Limpámoslo ben, aí. Sacamos esta parte. Estas partes normalmente por que llo quitas? suelen amargar. Vale, entonces a nós non nos interesa. Ao mellor para algunha elaboración danos igual, pero neste caso pon a mermelada porque non nos fai falta. Ah, claro. Entón, E con sacamos isto vas isto. facer unha mermelada. Exactamente. É curioso eso de facer mermelada con unha hortaliza, verdad? Bueno, eu fago de bastantes cousas, De que? Pois mira, por exemplo, tamén Tomate. fago de berenxena, de setas, de tomate, bueno, de Pero tomate. chámase tomate é unha mermelada fruta cando é xa. así ou é chuni? Eu chamolle mermelada. Mermelada. Sí, non lle dou ningún punto nin Vale. ácido, nin picante, nin nada. Vale, Qué rico. entonces, ahora vamos a picar así, finiños, Sí? aí. E isto que fago é botarlle, por exemplo, para 1 kilo de pemento, de carne de pemento, pesámolo, e botámoslle 350. 350? Sí. Eu sempre lle boto... É que eu é pa menos, Eu tiro para menos, porque normalmente sería medio kilo. 350 sabes? de 350 de azúcar. azúcar, un pouquiño de sal e un chupito así de auga, sabes? Un Pero por que pouquiño. nas receitas que ves por aí sempre poñen esa barbaridade de... Mira, de eu creo que eso é unha consecuencia das conservacións, vale? Por exemplo, para conservar o azúcar, pois vai de maravilla, entonces o que Claro. facían era botarlle bastante azúcar para que non se estropeara. Pero a mí bueno, pareceme cando vexo así tal mermelada e botarlle eso, a metade en sí. azúcar. Pero a mí parece No, unha é unha barbaridade, porque ao final é moi doce, tampouco está Pero rico, pasa cos pastéis, Sí, tamén. Vale, vale. Eso Pero eu unha- creo que a miña teoría é que a xente é moi larpeira. No, ya a pastelería é moi doce, a día de hoxe tampouco se leva tanto. Non está, non No. se leva, non está No, eso agora hai que... ahora- No. Agora hai que tomala un pouquiño menor doce, que ao final apreciamos moitísimo máis os sabores. Mira, hai que me quedaban 3 pívodas, Uf, e unha pigo de aí que Xa aparece iba no medio da mermelada moi mal. Uf. No, depois ainda ia a colo, ademais, porque senón, por se acaso. Moi ben. E aí vai, Tes agora que vamos a picas botar un todo eso? pouquiño De que? de auga, e vamos a dar lume, e vamos ir poñendo o pemento. E a auga pa que lle botas? Pa que non... Para que non se toste. Ah, vale. Vale, entonces non quero non quero que se me queime, non quero que se me dore, non teño esa intención. Ahora o que lle boto é o azúcar, Sí? aí. Vas facer como un alníbar. Meu pai dicía alníbar en vez de almíbar. Sí, moita xente. Almibre. Almibre, Iso, verdad? sí, dices Almibre. que sí. Moi ben. Eu almíbar digo de toda a vida. Bueno, pois, mira, xa está. Melocotón en almíbar. Pois ti vai Xa llenando está. aí, vai no cocendo, está en temperatura, sí? Ai. Sí, pouquiño a pouco e listo. Vale. Perfecto. Veña, que tal, Xulio? Moi ben. Como vas? Va, pues Bueno, que aquí- estarás picando, que é o que... No, mira, estou baleirando. Baleirando, Estoy quitando. sacando todo que se pode dentro da tal sin rompelo moito, vale? O máis grosso, por qué? Non porque esta semente cómese perfectamente. Incluso eu comín hoxe unha dermón confeitada que estaba moi boa. Simplemente a semente. Sí. Pero o que facemos é baleirar simplemente para que nos colla un poquinho máis de queixo, Pouco ves? Aí Entón metemos un bol lingote de queixo dentro. Queixo de donde? Vale de calquer Queixo, este é de Arzúa, pero valenos calquera. Cañotes volveríaselo. Home, claro, Estaría aquí, claro. Wow, queixo de Arzúa. Miña familia tamén é de Arzúa, así Ah, que é un sí? queixazo. Entón xa está, ti tamén tes que ir dar o pregón, lo. En detrimento de cañotas. Se non pode ir el bo, Home, claro. Mira, entón, eso, pues... El irá po ano que ven, irá a bailar, fará un concierto aquí Hombre, ahora, bailando, non? Digo eu. sí, seguro xa vai con orquesta, porque ahora xa Hombre, fai de todo, canta, baila e todo. Mira, este estou nos pochando porque este é pa cremiña de despois, entón Sí? vámonos ir facendo aí, voulle baixar un pouco o lume.
porque queremos que se nos fritan, pero non que se nos queimen. A mí queimáronse o outro día terriblemente. Joder, que unha E eran os faena. primeiros que collía. Deu Pois é unha unha faena, sobre pena. todo que a ilusión que tiñas que a túa horta. Ora, bueno, é o que é. Vamos a botar Aí está. Sal. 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 E nada, simplemente, mira, ahora que vamos preparar, vou ir preparar para que repouse un poquinho tamén, é unha tempura. Aquí teño unha fariña especial para tempura, que Pero sabe... unha tempura, pero eso non me explicaches ti antes. Tamén vas facer unha Claro, tempura. vonos fritir, vonos rencher así, vonos Sí. pasar pola tempura para evitar que se nos queime o queixo, Moi ben. daqui a fritir. Vale, vale. Entón, mira, esta é unha fariña especial para tempura, que xa suele levar un poquinho de gasificante. Entón non lle vale. temos que botar nada máis que auga fría. E as Auga proporci- moi fría? Auga moi fría, de feito, mira. Ainda ten aí un o xeo. Sí? Queres que cho aganteo? No, mira, simplemente tengo que botar así, para que quede aí o xeo, e non cae, ves? Wow, Ahí que está. equilibrio, Sí, Ahí señor. E agora, mira que... E agora, Aí. metémoslle ben. Está o público encantado Hombre, o porque público, xa che hai un é truco que de fixen magia aí unha para maravilla. Mira, ves como xa empeza a ferver. E E se non tivésemos tempura, pues Sí. podemos xogar cun poquinho de lévedo ou podemos xogar Sí. cun poquinho de cervexa, que Ah, xa eso ten é o o que seu che ia propio dicir que hai lévedo. xente que fai con cervexa. Importante que este ben frío. Ajá. Eso é fundamental. Vale. Farme o favor de mover un poquinho ese experimento, Totalmente, para que como nos non che vou facer eu ese? Entón, mira, xa temos. Vamos Moi a ben. deixar, mentras renchemos, que repouse Moi ben. uns segundiños, e xa podemos empezar a fritilos. Que queres, Begoña? Nada. Queres que che pida algo aí? Nada, a nata non ven, pero podíame valer leite. Se non hai Pero, nata, a ver, que nos este vendo na casa, que se non te des nata, vale leite, pouco de leite. Vale, tráedelle, por favor. O que digo que quieras, o que necesites. Que pasaría, Canata? Dime, perdona, Que- Julio, que digo, estaba que aquí. pasaría, Canata? Bueno, pois o que sei, está ahora mismo, está eso que ahora non... No, eso é un misterio. Mellor a xente, ora, ao saber que lle falta, comprou unha para Imaginaste- revalorizar. Imaginaste que ahora estado super cheo de xente comprando nata Comprando para nata para traer ya para Buah, aquí. sería... Bueno, pois mira, vou Bueno. chamar a María Moi de ben. Ordes, porque para que vaya vendo que vai o que ir facendo. Claro, a ver Vale. que lle parece. Pois veña, pois damoslle un fortísimo aplauso a María de Ordes. Aí está. Hola, María. Que tal, María? Como vas? Muy bien. Está todo ben? Todo Pois nada. Estás nerviosa ou que? ¿por qué? Eu non sei, estás contenta de vir aquí? Ah, mira, sobre todo de vervos a vos. Home, claro. Entonces, que ti falo os pimentos, pero falo solo fritos. Un pouco de sal e... Frito algún día recheos, pero sí? os recheos pouco. Pois mira, recheos Mira, estás facendo estás facendo Xulio. recheos. Está Ahora- facendo Xulio os recheos. Non sei se te Recheos fijaches. así con queixo nunca os fixo. Nunca Pois os mira. fixo. Porque os faz recheos de que? De carne picado, Carne así pic- con así. Dos grandes. Sí. Ah, vale, vale. Dos Moi morros, ben, moi moi ben. ben, moi ben. Bueno, Que pois menos mira. a mellor de Arnoia ou de algún sitio así. Que Moi ricos ben. son os da Arroia tamén. Que maravilla tamén. Sí? Bueno, A ver, pues, entonces, mira, eu collín, coñeces este pimento do couto? Sí, sí, sí. Este é como de herbón, pero non pica. Entón, o que fixen foi abrir así o... Mira, vouche facer un. Pero falle unha para que o vexa. Abrir así o longo para quitarlle a maior parte da semente, vale? Entón, aí nese Sí, oco, porque vamos a meter... esa que molesta. Claro. No, pero bueno, esta ao non picar, Claro, tampouco. eu non son tan exquisito como Begoña, que se ten semente me molesta. Entón, mira, cerrámoslo así, Eso é para gusto. claro. E agora o que vamos a facer é metelo nesta tempura que xa tiña aquí, vamos a comprobar a ver se nos vale xa para poder fretir. Sí, xa nos vale. Sí, que temperatura? Metiche o termómetro, parece un verlo. metín o- Metiche o metín o coitelo. coitelo O coitelo Metes un xa- coitelo dos meus así no aceite, mira, sales Buah. detrás da ventana, sales Vouche ti dicir unha así. cousa, Marta, estes pementos entran e salen no lavaveixelas como se fora... Como se fora... Venga, entón agora metémolo aí. Entón é simplemente que doure, porque este é un pemento que ten unha carne moi finiña, e o que queremos é simplemente que colla calor o queixo e que se nos doure por fora xa o temos. Sí, sí. Ah, isto Está fácil de freír. non parece Este é moi fácil de... sinxelo de facer, verdad? É que Julio tampouco non se enrolla moito, Non, non me o sea, compliquei moito. Pero vai quedar moi rico, Vai xa verás quedar que rico rico. vai quedar. Vale, Sí. botachelle sal. No, sal boto yo despois. Ah, moi ben. Despois Pois vai hai que facer un hummus e máis de cousas. Sí, vou así. facer unha Despois vimos cremiña- aí a ver unha como cremiña se- de garbanzo. Que bien, que bien. Vente por aquí, María, vamos a Vale, ver vale, a... vale. Pois, María, ven. Hola, tal? que tal? Pois mira, eu estou facendo aquí, Sí. vouche facer un postre de pemento. Pasta de pimento. Sí, nunca o Tú comí. probaches algunha vez? Non, Pois de isto, pemento non. eu queria che traer unha novedade. Que bien. Mas que máis novedade que isto? Eu que- Gusta o febreiro? O que quero, sí. Pois ahora vamos a facer unha cremiña de cebreiro con un pouquiño, como non teño nata, pois tuven que adaptarme ao leite. Vale, vale. A nata Cebreiro aquí. e pois unhas xemas, un pouquiño de azúcar e un pouquiño de vainilla. moi ben. Vale, o que facemos é que é unha mermelada. Xa ya, vin que lle botaches aí azúcar, non? Botelle un pouquiño de auga e botelle azúcar
e despois deixo cociñar moi lentamente para que non me perda o color. Vale, e que o que nos interesa é que teña un color verdiño. Que teña o- Que non o perda. Claro. Que É que non colla color pardo, que non é interesante tampouco. Entonces, agora, vou deixar que se cociñe ben, máis ou menos unha hora. E pois tritúrollo, e xa podemos usar. E xa está. Xa está. Fija, e así en quente, xa. Así. Home, se o queres tomar en quente, podes, por exemplo, pois, con un queixo, Claro. con unha carne, perfectamente. Pero máis rico será frío, non? Pois Frío seguramente tamén. que sea. A ver como non lo sirve ela. Vai estar fría. Vai estar fría. Vai estar Vale. fría. Bueno, xa. Tá. Moi ben, que che parece? Que che parecen Moi as dúas ben, moi propostas ben. do noso cociñeiro, María? Ben, Sí, xa tes aí unha... Sí, xa- Vaste decantando por un ou por outro. polo menos... Non digas nada, Este polo menos é novo. É distinto, Pa min. isto é máis clásico, Eso verdad? sí, eso xa o tiña É máis. verdad, que xa máis visto. Bueno, pois nada, María, pois... Eu me pareceme ben. Vamos, Moi ben. ponte a sentar ali para que os vexas. Para que os vexas desde ali e non perdas detalle, No, no, Non no, perdas no, detalle no, porque non depois valo podía. ter que facer na casa. Vale? Aí, estás ben? Se me deixa? Sí. Sí, pois veña, pois nada, pois aí. Pois nada, pois hoxe cociñamos moi con fea, pementos, unha desas hortalizas estrelas das nosas cociñas todo o ano. E ainda, pero moito máis neste tempo de verán, cando nos poñemos a apañalos nas nosas hortas. En Galicia temos moitas variedades de pementos, tantas como formas de preparalos. Os máis coñecidos é o pemento de Herbón, o único con denominación de orixe protexida. Pero hoxe Xulio e Begoña quixeron escoller outros dos nosos IXP. Begoña tira para a terra e fai unha marmelada con pementos de oimbra de cor verde, clara e moi carnosos. Xulio quere demostrar que os pementos do Couto da comarca de Ferrolterra non pica ningún, pero case todos teñen festa propia, así que estade atentos ás datas. E mentres, pois ide probando as nosas recetas, que xa sabedes onde están. Están no noso Instagram en A Voltas co Prato, aí en Instagram, mirade as recetas e xa está. E nada, continuamos con Begoña. Vente Begoña, para como cá. vas? Moi ben. Véxote no Bailamos 2.0, E ti tamén, No, irás? no, eu non. Moi ben, pois aquí está. Que fixeches? Fixen unha galleta rapidísimamente, mira. Como foi isto? Espera que me vou limpiar aí con un poquinho as maus. Sí, señor. Mesma cantidade Bruxería. de fariña. Que lle pasou? Queimou unha cousa de cardona. Bueno, seguro. Non queimei nada. Escandou. Mira, A ver, teño que saudar, Marcos, sí, dime. que é moi importante, A quen? a Mirta de Monforte de Lemos. Hombre, a Mirta, que fai moitísimo tempo que non a vexo. Que tal Sí, está? ten que vir. Ten que vir? Sí, temos que coñecer a Mirta. Sí, sí. Mandamos Leva tantos días para saludala. Leva tantos días. E nunca lle deixan. Que eu teño xa unha memoria coñezo a de Mirta peixe. de tantos días que estás aí de que queres Estou saludar a aí. Pois Nunca agora lle xa está, deixa. saludada. Saludada. Ben saludada. Pois sí, señor. Pois aí queda, pois de Monforte de Lemos. De Que Monforte sitio de bonito Lemos. tamén, Sí. Moi ben. Mira, E que estou fixeches? facendo un crumble. Ah, claro. A mesma cantidade de fariña de azúcar e de manteiga, vale? O que facemos así... Ui, mira, un peliño. Sí, é que non sei que me arrimei. Non sei, eso... Forno. Ahora, 200... Así? Así, vámoslo meter así. 200, 220, depende do forno, uns 10 minutiños xa nos vai estar. É 10, 15 importante que minutiños. este quente ou a que temperatura. Comeste. Sobre 250, 220 grados. Cuidado, cuidado. Ten cuidado, non te queimes. No, Aí no, está. uf. Está a reixa que ferve, Moi ben. Vamos alá, mira. Está preparada, está todo listo. Mira, o que teño listo é a pregunta que llemos facer a unha persoa que este vendo o programa, que chame o teléfono que aparecía nas pantallas, que aparece por aí, que chame, porque lle vou facer unha pregunta. Voulle facer a pregunta de que tipo de pemento é o que usa hoxe Begoña. Que tipo de pemento é o que usa Begoña? De Oimbra. E a xente ten que dicir de Pemento de Oimbra. Oimbra. Que é a festa este fin de semana, Si, di, de Oimbra. De Oimbra. Como sacristán, Arnoia de tamén é. 50 euros. Vale? Moi ben. Mira, vamos alá. Esa é a pregunta. E que vas facer? Vamos a engadir aquí as xemas, vale? Moi ben. Só a xema. Só a xema. Moi ben. Pero que maña Ca Clara, tes? ca Clara, por exemplo, que podíamos facer Un... era deixar facer un merengue, Merengue. ou guardalas para facer unha bica, ca as claras Ou un pódense conxelar. pisco sour. Tamén. Tamén. Tamén nos viña ben. Pois sí. Agora no brau, Ai, sí, moito me gusta. Así, suaviño, eh? Home, sí, si non... Me gusta máis o sabor ese que ten así... Bueno, da xema. Da Digo, xema. da Clara. E agora vamos a engadir o queixo de cebreiro, vale? Cuidado, canto lle botas. Pero... Sí, porque ten que levar, porque co leite Sí. ten que levar un pouquiño máis. Anda. Porque se fora nata montaría moito mellor, pero bueno, Así. así. E con eso botas de aí. Botolle aí, Misturas todo. misturamos todo, e xa temos unha cremiña
de cebreiro. Oh, que rico. Xa verás que Bueno, rico queda. Pues nada, continúa aí Aí vou, aí facendo vou. eso que vou con Xulio a ver si... Como vai? Que tal, Xulio? Como vai? Marcos, mira. Eu fui avanzando, pero non fixen nada que non poidar ver, Aí está. Mira, teño Que tes? na base un poquinho de zume de limón. Vale? Vale, O zume de medio sí. limón que vamos a ver se necesita máis acidez ou Sí. menos, vale? Despois os garabanzos, que estes son en conserva. Vale en conserva. Vale, en Pero conserva. Que te ia preguntar porque Claro, eu porque senón, emprego se de temos- conserva. Claro, se temos que poñernos a cocer unhos garabanzos só pa isto, Deixalos do día anterior a remollo. a remollo, despois cocero, despois tal, Pero sabes salen que teño? Os garbanzos congelados. e cocido. Poños a remollo. Despois conxélanos, E entón conxela. e coce moito Sí. máis rápido. Mira, é para ter un toque un pouco fresco Que e tamén perexil. Vamos a meter un pouco de perexil. Ostras, Marcos, eso que dixeche dos garabanzos pode ser un superconsello. Pois probablemente. veña, pois, Probablemente. superconsello. Si tedes... Espera. Superconsello. ¡Pum! Si tedes que... decir, mañán quero facer callos, pero pensáchelo hoxe, ou mañán pola mañá, e diste, aí va! Pois se antes tes congelado, compra os garbanzos, polos a remollo todos, 2 kilos, e despois conxela 2 kilos. Sí. Así, sí. pomba! Que diste, No, pomba tenes que quero 2 pa varias kilos. veces. Claro, tío, que Claro. fago despois é separalos en cachos de 500 gramos. E teño aí 4 bolsas. Dos superconsellos nun, Dos É superconsellos. que as matemáticas, eu sempre dicía, pero para que me vale a mí dividir? Pois mira po que era. E mira É para multiplicar. É multiplicar, pues Bueno, pues esto. ahora que vamos a facer é simplemente triturar. Ai, dame pena, que bonito que che queda, así. Bueno, pero así, ahora que vamos a facer é Vale. unificar. Oh. Como tritura eso. Isto é unha maravilla. Tecnología, verdad? E eso que estás facendo, como se chama? Isto chamase humus, en este caso vai ser un humus de pemento ou unha crema de pemento. Moi ben. O ideal, moi fría. Podemos especiar co que queiramos. Eu neste Sí. caso non quixen especiar, sempre te botei sal para que predomine o pemento, Non vale? lle botas comino? Neste caso non. Ah, vale. De feito, hai moita No, para que xente sepa que ben a abusa, pemento, para que sepan ben. Moi ben. E xa están todos, mira, xa teño todos tritidos aí. Ai, que boa pinta. Mira, teño. collos, tío, aí que se vexan ben. Sí, mira. Ai, que curiosidade, Julio. Mira que Mira. bonitos, Doradillos, Mira, aí na Eh, casa. Tac, toc, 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 Mira. toc. Isto que sabes como fan en Instagram? En Claro. Instagram fan así, mira. Estás facendo ti Ay, ruido. perdón. Ves? Esto que fai que é este, ves? Que Wow, pasada. unha pasada. Que pasada de ASMR acabamos de facer ahora aquí, Pois mira, Bueno, pues mira, esto Venga. xa está tamén. Vou poñer aquí, vale. Máis rápido, imposible. Podíamos facer co pemento en cru tamén. sí, pero a mí era un pouco fuerte. o pemento como está moi rico, frito. Entón, fertímolo e ten un sabor. Que ben. E só vas facer isto? Como? Só vas facer isto? No, ainda vou facer máis cosas. Ahora vou picar por eso. Ah, bueno, moi ben, moi ben. Aí está. Ti tamén, Pois xa temos. non traes así unha receta Ahora nunca vamos con a moitos probar. pasos, Ahora verdad? vamos. Bueno, oye. Abrín, baleirei, rellenei, rebocei e fixen o humus, madre mía. Pois a min cando veño eu Son- sempre, son non sei, 30 ou é minutos. porque che poño nervioso. No, ou sabes que pasa? Que Tres pasos, quero picar. facer pouco e ben. Iso está ben. Iso... Porque digo, joder, que ti sabes do que falas. Hombre, non es Que buscas? unha culler para ver como temos de sal. Sí? Seguro que lle... Sí. A que te parece? A ver. De sal, si queres botarlle menos, tamén non pasa nada, No, pero eh? está ben, está ben. Está ben, porque botamos dúas veces, non unha, dúas. Sí, señor, botácheslle tanto aquí e Tanto nos como pementos. aí. Pero notas, Pero bueno, vamos É a- algo que creo que María vai valorar porque Vas. dixo que lle gustaban os pementos Temos con sal. agua fresquiña. Tomáchelo demasiado. Agua fresquiña para axudar. No, moi ben, Ti sabes moi que ben. cando probas tens que decir que está buenísimo. No, pero gústame, no, pero está gústame. No, e de acidez eu vexo guai. No, de tamén, acidez está perfecto para compensar o Para compensar o salado. sal. Moi ben, pois imos con Begoña. Bueno, aquí estou, ves? Sí, Estou triturando, aí está. pouca cantidad, para moito triturado. Sí. Vou estar aquí todo o día. Pois isto, claro, isto complica, o ser pouca cantidad. Claro, mellor meter 1 kilo. Claro. Entón, eu sempre, o que fago aquí para que me quede moi finiña, Sí. é pasala por un fino. Ai, sí, non? sí. Pasámola por o colador e xa está. E aí de aí sale algo despois. De aí sale, xa te enseño ahora. Ajá. Xa se podría comer así directamente, eh? Mira, hai unha pívoda aquí. Pero isto que é? Aí está. Maldita. Maldita sea. Eres esa persona. Sí, sí. Mira,
Entonces, y nada parecer quedaríanos outra, así, mira. Demasiado fino ese. Ai, quedaría así. Sí, ves? E ti despois isto aplástalo e ten que sair por Mira, aquí. mira, Ai, mira, sí, ves? Sí, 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 sí. Ahora quererla probar. Outra pígoda! Toma. Oh. Entretivécheme mientras estaba na plaza. Como está de sal? Compensando ainda así o teo de antes, agora isto sábeme, porque o sal potencia. Moi doce, non? Ten un pouquiño de sal, eu sempre lle boto un chisquiño de sal. Sí? Mira, mira, mira. Pero ¿Ves? botaches de verdad 350 de... 3,50. Estáche dulce. Sí, pero isto, Porque pero isto xa é unha cousa miña, non tomo apenas azúcar. Ah, entonces estás o paladar fastidiado. Claro, no, entonces noto cando é Claro, así. claro. Bueno, pero está ben, está ben. Muy bien. Moi ben. E agora xa tiña co crumble. Que? ves? A ver, enseño como é Mira. o crumble. Mira, ves? Wow. É unha galleta. Está chamando... Quen chama? Está chamando Marta De Caldas de Reis. E Marta está hoxe de Santo. Xa Santa Marta. Hoxe é Santa Marta. Hola, hola Marta. Hola, Noraboa, felicidades, Parabéns. Parabéns. Pois xa está, damos os 50 euros seguida, Xa está, xa. Hola É o Marta, é o estás santo, aí? Marta, hola. emocionosa. Hola. Marta, que digo que hoxe é Santa Marta, é o teu santo hoxe. Sí, Sí, bueno, non che fai moita ilusión. Bueno, bueno, mira, e hoxe, se acerta a pregunta, levas 50 euros e levas unha alegría terrible, verdad? sí. Vale. Ben, pois vouche facer a pregunta, vale? Sabe? Vouche facer a pregunta, Marta. Vale? Marta. Vale. Veña. Vale. Veña, vouche facer rápido, vale? Para que non sexa así, tampouco entreternos moito tempo aquí. Vale. Vale. Veña, vale. Aí vai. Que pemento, de que tipo de pemento é o que usa hoxe Begoña? De Oimbra. Moi ben. Moi ben! Oh, estás contenta, Marta? Estás contenta, que xa marchou a celebralo, Xa é que está. é normal aquí. Xa foi gastar os 50 euros. Pois nada, felicidades. Vale. Vale. Veña, pois nada, pois... Veña, un biquiño. Pois Hasta nada. luego. Chao, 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 Marta, chao. chao. Que alegría levou, Sí, notábaselle eufórica. Pois nada, Eu pois... creo que foi celebrar xa. Xa no momento que Home, tal, isto xa... tens que celebrar. E agora que vas facer? Vas montar isto? Eu vou facer o montaxe e Pero como estaremos... tes unhas copas? Porque... Van a montar en copas? Van a montar en Qué copas. bonito, sí, sí. qué bonito. Sí, moi actual. Moi ben, supoño. Os anos 80. Sí, señor. Sí, sí. Bueno, todo pues, volve, todo volve. a Igual que a principios. moda, Vou A chamar a principios María, dos vou 80. chamar a María, así que... Sí, sí. Que ide facendo aquí as cousas. Ti xa vas avanzado, moi ben. María. A esa niña le gusta el pan y a ese niño le encanta el queso. A ¿Qué esa tal, María? niña le gusta Muy el bien. pan Ven, y a ese ¿cómo niño le volviches? encanta el queso. Víchelos ben, vou me poñer así aquí cerquiña. Sí. Víchelos ben, entón. Van collemos Sí, no esa collemos. toca máis. Entonces, que tes así xa idea de quen che pode gustar? Hai que probalos. Eu provei así un pouco do arroz e telo complicado. As dúas cousas que provei están moi ricas. Pareceme que sí. Saben a pemento, xa che aviso. As cousas que provei saben a pemento. O mérito é que sepan o que é, o que xustamente o que é. Pemento? É non. Pois xa está. Apeteceche ir vindo por ali así que... Sí. Ir, bueno, para probar, acompáñarme. Sí. Pois veña, vente. Veña, aquí está. Mira, está Julio. Julio está aí preparando, ves? Está Sí, xa se estou emplatando. Xo ten montado. Mira, xa lle- Emplatando, ves? Dalle un pouco de verticalidade porque Claro, eso dame un pensan pouco os de altura. cociñeiros que queda ben. Vea, teña a cremilla de pemento, humus de pemento por baixo, que xa che puxe pouca cantidad porque está un poquinho salgadiña. E despois o pemento couto recheo con esta tempura por riba, e vamos dar tamén a súa altura. Recheo de queixo de arzúa, Isto non é... Non, É fritido, isto é, vamos... Xa hecho todo ben. Isto non é, que non é... Non vexo eu por onde me vai gañar, Bego, non é imposible, vexo. imposible, a non ser que sexa hipertensa, María. Tamén, Pero despois, tamén. despois o resto... Eso é humano. Eso é humano. Non é o Pois caso, a ¿verdad, un María? aplauso para Julio que fixo un platazo, moi ben. Veña, vente por aquí, María. Vente por aquí. E aquí Bueno, está vamos Begoña. alá. E quitemos... A Begoña tamén teño, Vale. Sí. Sí. Ai, vale. Bien. Mira, aí está. Está foi botando aí así. Non hai unha E pívoda. como fixeches eso? Con unha... Cunha manga, Cunha sí, sí. manga. Moi Unha ben. manguiña. Inda, capaz serás de poñerlle ahora aí uns amorodos. Mira, poñer uns arando. arandos. Sí. Mira que estilo. Pero aquí estilo moi bonito, Moi bonito. Meteulle unha galleta que lle chama Gramble. Gramble, sí. É un personaje do Señor dos Anéis. Sí. Vale. E vai poñer eso e así.
Esto pódelo tomar a no ser que nos digas que eres diabética. Porque esto... Uy, a ver se vai pasar las dos. Tetes aí. Vente por aquí, que Ah, xa qué está. bonito. Un aplauso para Begoña. Ponte por aquí. Ponte aquí, María. Podes ir probando xa o de... Podes ir probando o de Xulio. Aí está. E nada, vou facer a segunda pregunta. A persona que chame, que a pregunta que lle vou facer é que pemento é o que usa Xulio? E que Couto, do couto. Do couto. Pemento do couto. Así que lle chamando, así, ti Begoña, digo, María vai probando. A ver a cara que pon. Chama, quen chama? Hola, chama Manuel dende Fornelo de Montes. Hola, Manuel. Hola, muy buenas. Que tal? Como vai todo? Ben? Ben. Moi ben. Vouche facer a pregunta. Que variedade de pemento usa Xulio? Como? Que variedade de pemento usa Xulio? Do couto. Moi ben. Sí, que tensión, Oh, Manuel, pues moitísimas gracias. Moitísimas gracias. Nada, 50 euros para ti y gracias por vernos. ¿Vale? Muchas gracias. Veña, veña, veña. Veña, bo día. día. Chao, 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 chao. Colga ti, Chao, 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 chao. Colga ti. Muy bien. Espera, vai para Tens que tomar a mellor un pouco de agua, verdad? Podes ir probando No, neste. non creas. Coller os contrastes. Non creas. No está tan salgado. No. No, home, no. Está. No. Ahí Bueno, está. podía estar menos, pero tampoco. Aí está. Como ves? Tes un cociño, tes xa un... Sí? Tes que darnos un veredicto, María. Está moi boa. Está moi bo, verdad? Está moi bo. Que dirías ti que gaña? Casi este. Este? Va, Pois pero- nada, pois gañou Begoña! Oi! Sí que é moi larpeira María, así que gañou Begoña. Moitísimas grazas a todos os que estades aí na casa véndonos, así que, nada, vémonos outro día, disfrutade, facede as nosas receitas, xa sabedes, en Instagram, en A Voltas co Prato, e quedas ca xente de Hora Galega, así que un pequeño moi grande. Veña, chao! Le abono con cariño y pongo bastante tiempo.